O Club Remo Puebla e a Federación Galega de Remo organizan esta fin de semana o Campeonato Territorial Norte de Bateis. As regatas darán comezo o sábado pola tarde a partir das 4:30 coas probas clasificatorias para a xornada do domingo, na que sairán os participantes no Campeonato Galego que se celebrará a vindeira semana en Rianxo. O sábado van ser as clasificatorias, que xa foron a semana pasada en Esteiro as eliminatorias dos 10 primeiros, e este fin de semana vanse clasificar para o domingo os 2 primeiros de cada tanda e o terceiro mellor tempo de cada categoría. Despois, esas 5 equipos de cada categoría o domingo, a partir das 11, loitarán por clasificarse para o Campeonato Galego, que será a vindeira semana en Rianxo, e só pasarán os 4 primeiros. O club pobrense parte con moitas opcións, xa que competirá cun total de 10 equipos, un por cada categoría agás na de cadete feminino, pero cun segundo equipo filial en cadete masculino. Temos eses 10 equipos clasificados, contamos que a gran maioría deles pasen para o domingo, sabemos que só pasan 5, pero contamos con eses 10 equipos o domingo. 3 desas categorías xa non compiten o sábado, as 2 categorías xuvenís, tanto femenino como masculino, e infantil femenino tampouco compite o sábado, porque son 5 equipos e pasan directamente. O Concello colabora coa organización do evento tanto a nivel logístico co apoio de Protección Civil por mar e terra, como aportando as medallas que recibirán os 3 primeiros equipos de cada categoría. Tamén gracias á capacidade organizativa que ten o Club de Remo, e as poucas queixas que existen sempre, hai que decirlo, sobre o montaxe do tren de bollas, as balizas, que non vamos a decir perfecto, pero que se achega a perfección. Non hai moitas queixas e a verdad que é un orgullo como Concello que sexa así, non?